E aínda queda moito por decidirse tamén na primeira futgal. O Unión mídese ao Amanecer, o Abanqueiro ao Campo Lameiro e o Valiño ao Cuntis para achegarse aos seus obxectivos, mentres que as Teiranas xogas a permanencia ante o Bizoño. A 30ª xornada da terceira federación estará protagonizada polo derbi comarcal entre o Noia e o Boiro. Os dous equipos chegan a esta cita con dúas dinámicas completamente diferentes, pero os dous precisan os 3 puntos para achegarse aos seus obxectivos. Os noieses disporán dunha das súas últimas balas para loitar pola permanencia, mentres que o Boiro quere seguir aspirando a meterse na fase de ascenso. O Julio Matomatito acollerá este derbi no que o conxunto de Luis Bonilla chega nunha situación límite. O 17º clasificado ten no seu haber 19 puntos, polo que a permanencia marcada polo Cambados está a 7. Os brancos non gañan dende 1 de febreiro, cando se impuxeron o Alondras por 2-1, e precisan puntos para manter abertas as súas opcións de seguir na categoría. Nas últimas xornadas rescataron 2 puntos logo de empatar ante rivais da talla do Estradense ou do Compostela, pero a falta de acerto no gol lastra o equipo, que é o peor ataque da terceira federación. No outro lado do campo estará o Boiro, 10º, que ten os postos que dan acceso á promoción de ascenso a 4 puntos, e quere manter vivo ese soño logo dunha gran temporada. O conxunto adestrado por José Tizón amosou no verde o seu afán competitivo, algo que manterán nestas últimas 5 xornadas para intentar pechar a temporada regular entre os 5 primeiros. A defensa do Boiro é unha das mellores do campeonato, pero no ataque quedan deberes pendentes para conseguir o seu obxectivo de estar na fase de ascenso logo de pechar a súa permanencia na categoría. Este domingo veránse as caras o Noia e o Boiro no Julio Matomatito, derbi que arrancará ás 6 da tarde. Tamén regresa a preferente despois do parón pola Semana Santa e o fará con 3 duelos destacados para os equipos da contorna. O Puebla visita o Cultural Maniños, último clasificado, e afronta este duelo co obxectivo de seguir sumando para soñar con meterse nos postos de promoción, que están a 7 puntos. Os pobrenses son agora mesmo os sétimos ao sumar 41 puntos, e na derradeira xornada disputada fixeronse cun importante triunfo ante o Miño. Están en xogo 18 puntos, polo que o Maniños precisa puntuar para non descender matemáticamente. O domingo ás 5:30 da tarde, o Pote será o escenario onde Cultural Maniños e Puebla se midan por 3 importantes puntos. O Dumbría quere achegarse á permanencia matemática e para iso precisa vencer esta fin de semana o Negreira. Trátase dun duelo complicado para os da Costa da Morte, xa que visitan o feudo do segundo mellor equipo do Grupo 1. O Dumbría foise ao parón logo de caer por 1-4 co Betanzos, polo que ocupa o 10º lugar ao ter 34 puntos e ten que sumar os máximos posibles para confirmar a súa permanencia e evitar arrastres. O Negreira, segundo, empatou no seu último encontro co Val de Narón. O domingo ás 6 da tarde, Negreira e Dumbría veránse as caras no municipal Jesús García Calvo. E o Cidade de Ribeira precisa gañar para seguir fora dos postos de descenso. Os ribeirenses dependen de si mesmos para estar unha xornada máis na zona tranquila, pero todo pasa por vencer ao Pol. Os branquiazuis encadean 2 derrotas seguidas, a última ante o Santirso, polo que son 14º e teñen só 2 puntos de marxe co descenso marcado polo Burela. O Pol, pola súa banda, é 8º e ten a permanencia no peto. O anexo da Fieiteira acollerá o domingo ás 6 da tarde o duelo entre o Cidade de Ribeira e o Pol, un partido de urxencias para os locais.